E benvidos aos Grupos do Ateneo. Nesta ocasión contamos con Mercedes Rozas para falarnos de arte e vai a presentar María Esther Rodríguez Losada. María Esther é unha persona moi axeitada para presentala porque todos os que sodes composteláns elevades pola cidade estes últimos anos sabedes perfectamente que estamos falando dunha persona que por estudios, por profesión, por afición e incluso por familia está moi relacionada co mundo da arte. E incluso ela e o seu home Xulio moitas veces cando pasean a Cubas de Compostela son verdadeiras iconas estéticas da cidade, non? Por lo tanto, damos a palabra. Boas tardes. Alegro-me de estar aquí para presentar a Mercedes. Hoxe teño o prazer de comunicarvos a intervención de Mercedes no Ateneo con unha conferencia que leva por título Eses fillos de Saturno, afectos e desafectos da obra de arte co público. Mercedes é licenciada en Xeografía e Historia na especialidade de Historia da Arte Moderna e Contemporánea. Leva un traballo moi intenso dende os anos 80, un traballo que ven desenvolvendo con unha tripla dirección, é dicir, ten, na miña opinión, unha triple vertente, como comisaria expositiva, como crítica de arte e como divulgadora da cultura. Como comisaria, ten unha serie de exposicións, das que só vou a nombrar algunhas, colectivas, que son Diálogos co silencio, Imaxes da memoria, Hipervínculos, Madrazas africanas ou a arte da semellanza, por nomear solamente algunhas. Exposicións antolóxicas da talla das que lle fixo a Xosé Luis de Dios, a Quintana Martelo ou a Prego do Oliver. O ensaio que ten sobre Xosé Luis de Dios, na miña opinión, é un ensaio antolóxico. Como crítica de arte, que é a segunda vertiente que eu vexo nela, colabora en distintas institucións e diferentes medios de comunicación e revistas. Por decir solamente un nome, direi que a crítica de arte do xornal La Voz de Galicia. E por último, para resumir, como divulgadora da cultura, principalmente da arte contemporánea, ten publicado en numerosas revistas maiormente dedicadas a artistas galegos. Por exemplo, tamén para poner un exemplo solo, na revista Galegos ten un ensayo corto, pero definitivo tamén, sobre a personalidade de Carlos Masín. Levou a cabo a coordinación das mostras do Xacobeo do ano 1999 e 2004. E por último, esta é unha opinión personal, Mercedes ten unha mirada personalísima, ten unha mirada directa, eficaz, unha mirada que foxe das frases feitas, dos tópicos, dos lugares comuns que moitas veces atopamos na descripción dunha obra de arte ou do mundo da arte. Por último, tamén teño que decir que hai un ensayo que fixo precioso, de total actualidade, o Caurel Imaginario, escrito sobre a obra de Aurixo Pereira, que, por certo, está expoñendo na Galería Gitania, e que está de absoluta e rigurosa actualidade. Moitas gracias. Moitas gracias, María Esther. Non hai como ter amigas e chamalas para que fagan a presentación dunha conferencia. Quero tamén dar as gracias a García Bodaño, a Pilar, a Eulosio, en fin, xente que me chamou para dar esta conferencia. Estou encantada de, a partir de hoxe, pertencer a esta familia do Ateneo
que todos os luns impulsa non solamente a arte, a cultura en xeral, tamén a ciencia, dende estas salas da Rúa do Vilar. Ben, vou falar entonces de quen son eses fillos de Saturno. Dende hai tempo, difundido e sobado ata a saciedade, estendeuse o uso e abuso, sobre todo entre a mocedade, da xa trillada expresión xenial, adxetivo que nunha das súas acepcións semánticas vai unida á idea de xenio, persoa, segundo o diccionario, dunha capacidade mental extraordinaria para crear ou inventar cousas novas e admirables. Mais para falar da xenialidade, xa foron quen os filósofos gregos ao asociar por primeira vez o humor melancólico ao talento e, nalgún caso, tamén, a certa forma de loucura. Dicíase que todos os homes extraordinarios que destacaban na filosofía, a política, nas artes, eran melancólicos. Aristóteles foi máis alá ao invocar a mesma distinción para algúns personaxes da mitoloxía. Deuses e homes compartían para o filósofo grego unha determinada bile negra que garantiría a creatividade e, polo tanto, a superioridade sobre o resto dos mortais. Uns e outros pasarían, dependendo dos distintos estados de ánimo, de fases eufóricas a depresivas. Séneca confirmou esta idea cando dixo: xamais houbo un gran talento sen algún toque de loucura. Marsilio Ficino, neoplatónico, xa na Florencia dos Medici, retomando o tema, sostivo que a melancolía era un don divino, culpable ademais do elemento creativo, asociando pois esa forma de ser expresamente ao xenio. Daquela foi doado recoñecer este tipo de temperamento na figura de Miguel Ángel, ao que xa na súa época se lle coñecía xustamente como o divino. Nese intre, en pleno Renacimento, coincidindo coa definición deste perfil con capacidade para a creación, difundiuse a idea de que a natureza humana, en xeral, se rexía pola astroloxía. Eran os signos do zodíaco os que precisaban a condición de calquera home. Todo o mundo estaba baixo a vontade das estrelas. Así que aqueles con trazos moi concretos, proclives á melancolía, a contemplación e a nostalgia, visionarios, inconformistas e un pouco raros, deuse en decir que estaban baixo os dominios do planeta Saturno. Os artistas e poetas, mellor que ninguén, respondían perfectamente a eses modelos. Por iso se lles concedeu a honra de ser os lexítimos fillos de Saturno. Eles e as súas obras foron, pois, dende a antigüedade, motivo de análise e estudo. O segredo de que sexan de tanto interese para historiadores da arte, filósofos, críticos ou público en xeral, radica fundamentalmente nos afectos e desafectos que o seu traballo provoca en nós. Obviamente, a personalidade do artista foi cambiando, acomodándose aos desplazamentos sociais, económicos, artísticos e aos gustos de cada época. E aquel pensativo melancólico, representado magistralmente no grabado de Durero, co tempo volveuse romántico e despois foi bohemio e foi tan glorificado como desprezado. A partir do século XVI, e polo menos ata ben entrado o XIX, todas aquelas persoas excepcionais que posuían o don creativo achegaron unha rica bibliografía, grazas non só á súa obra, senón tamén ao seu comportamento, mitificado as súas anchas polos cronistas de cada época. Escribiuse sobre a súa obsesión polo traballo, pola busca paranoica da perfección,
tamén por querer crear en solitario, illados do mundo, e en moitos momentos, e sobre todo, pola súa conducta excéntrica. Para a literatura foi sempre un motivo seductor. O poeta alemán Friedrich Hölderlin escribiu varias tragedias nas que vinculaba a melancolía de Empédocles de Agrigento co suicidio. Hai que dicir que tan egrexio personaxe literario, filósofo, médico, escritor e político grego, despois de gozar da admiración dos seus contemporáneos, decidiu rematar os seus días tirándose ao cráter do Etna. Así mesmo, Balzac introduce en a obra mestra inacabada a imaxe de Frenhofer, un pintor perdido no seu mundo, trastornado por ideais inalcanzables. Pero se existe un paradigma deste tipo de talento por excelencia, ese é o de Caravaggio, pintor que viviu intensamente de liorta en liorta e de preito en preito. Del díxose que foi notable en virtude da calidade da súa obra antes que en virtude dos seus feitos funestos. A documentación sobre a súa pintura é tan ampla como a documentación policial que aparece no rexistro dos carabinieri da época. Non obstante, malia a súa vida desordenada, as súas andanzas, entre as que se admite ata un suposto asasinato, non eclipsan a súa mestría como pintor. Foi un revolucionario que experimentou mellor que a ninguén sobre os fondos escuros a maxia da luz. O suposto carácter saturnino axiña se puxo de moda na literatura do barroco. Nalgúns dos heróis de Shakespeare, Romeo e Julieta, Ofelia ou Macbeth, por exemplo, que viven na angustia da dúbida permanente e que sería posible velos como a anticipación do artista que tivo a súa máxima glorificación no século XIX, a dun ser romántico, incomprendido, desgraciado e dado a rematar os seus días co suicidio ou enfermo de tise, e encadeado en certa medida coa natureza que describe nos seus cadros, unha natureza triste, solitaria, como as paisaxes de horizontes afastadas e misteriosas de Friedrich, ou aqueles outras de William Turner de atmósferas borrascosas, metáfora elocuente do propio destino humano. Esa visión subxetiva da natureza, algo misteriosa e irreal, tivo a súa plasmación en autores galegos como Xenaro Pérez Villamil. Nas súas paisaxes e interiores reflicte con efectismo novelesco escenografías nas que se mestura a realidade coa ficción. A paixón e o sentimento gañan sempre nos seus cadros a batalla a razón. Dentro de vinculado a Pérez Villamil, poderíamos ver a xeración do Ente, a Murguía, a Parada Rostel, a Xenaro Carrero, a Xaquín Bamonde, finados todos eles moi novos da peste branca. Curiosamente, esta doenza, a tuberculose, rematou sendo asumida como un elemento máis de mitificación, ata o punto de trasladar a idea de que, se os artistas enfermaban, os enfermos eran máis artistas. Hai tamén unha novela de Emilia Pardo Bazán, La Quimera, na que o protagonista, o pintor Silvio Lago, paradigma da estética decadente de fin de século, podería relacionarse con Xesús Corredoira, ben estudiado, por outra parte, por Salvador García Bordaño, Ángel Foles, Seoane ou López Vázquez. Ben, é posible asegurar que de aí, dese creador romántico, a outro creador, a este, o bohemio, despreocupado e certamente pobre, houbo só un paso, o que mediou entre o último período XIX
e as vanguardas de inicios do século XX. Para entón, aquel halo que durante séculos afastaba os fillos de Saturno da xente normal debilítase, porque, entre outras cousas, a arte se democratiza. O público accede aos salóns de exposicións e xunto a galeristas, marchantes e críticos toma a palabra cuestionando a arte do momento. A condición saturnina que tanto se gabara durante a antigüedade ou o humanismo renacentista deriva entón cara a un produtor posiblemente máis libre que manifesta abertamente as súas ansias de protagonizar unha ruptura co pasado, aínda que isto lle leve a ser tildado de demente, vivir na miseria ou irritar ao espectador que se achega a súa obra. É o momento en que empeza a poñerse en dúbida a posición da arte oficial, con movementos de artistas que non se someten ás regras establecidas. No Centro Artístico Europeo por excelencia, en París, inicianse logo intensos debates favorecidos polo nacemento dos medios de comunicación. Os impresionistas protagonizan os primeiros titulares de prensa, porque canto máis se afastaban da tradición, máis rexeitamento obtiñan. Manet ve que o seu cadro, Almorzo na herba, é censurado no Salón da Academia. A modelo, núa entre dous homes correctamente vestidos, mira desafiante ao espectador. Acusóuselle ao artista de amoral e de non respetar as leis clásicas da pintura. El e outros compañeiros, entón, ao verse expulsados, artellaron un salón independente, a marxe do oficial. Foi unha asociación de algún xeito ilegal, na que se rebelaban contra todo o instituído. Querían, enarbolando a bandeira da independencia artística, impoñer outra forma de mirar, cambiar conceptos e cambiar formas. O desacato destes activos saturninos inaugura unha época. A historia confírmanos que estes atentados contra o refinamento clásico foron, naquel momento, necesarios, porque os artistas, consecuentes co que pensaban, transgredían para remover as entrañas da arte. Non obstante, o espectador, pouco afeito a cambios tan radicais, acabou mofándose destes innovadores. Os desafectos da arte co público iniciaban un longo e sinuoso percorrido. A maioría dos que acudían a unha exposición non estaban dispostos a liquidar dun plomazo a imaxe da beleza tradicional. Isto débese a que o gusto estético non se renova dun día para outro, modifícase a par que camiña a sociedade, pero, en xeral, aínda que a cultura avanza no mesmo sentido que a sociedade, non o fan ao mesmo paso. Por iso, non é a primeira vez que se produce o paradoxo de redescubrir e valorar unha obra de arte moito tempo despois de que fose menosprezada. Hai moitas citas ao respecto, pero un dos casos máis coñecidos é, sin dúbida, o de Van Gogh. O holandés traballaba en total illamento, como un bo herdeiro da melancolía aristotélica, dun modo febril, procurando captar a esencia das cousas máis humildes, sempre xogando cos efectos da perspectiva e a liberdade da cor. Non foi comprendido polos seus contemporáneos, mesmo algúns dos seus colegas, como Cézanne, víano con indiferencia. Na súa curta, pero prolífica carreira, Van Gogh morreu aos 37 anos, só vendeu un cadro, por iso tivo que depender sempre do mecenado do seu irmán Theo. Hoxe sabemos que foi un pintor que quixo mudar os canons clásicos da pintura, que non se contentaba coa imitación fiel da natureza, quería sentila e expresala, co emprego de formas e cores que derrubaran ao mesmo tempo o vello concepto da arte. É curioso, pero un pouco máis dun século, a súa reputación sufriu unha considerable transformación.
o noso, entre comillas, gusto, agora acepta que o admiremos como artista e que logremos entendelo mesmo nas súas manías. Nunha poxa, en 1993, vendeuse este trigal con cipreses do ano 1889 en 57 millóns de dólares. E pouco máis tarde, este autorretrato coa orella vendada por 90 millóns. O entusiasmo polo seu traballo chega actualmente a tal extremo que o propietario deste outro cadro, o Dr. Bachet, un excéntrico e codicioso multimillonario xaponés, declarou que quería ser soterrado con este retrato segundo o rito sintoísta, é dicir, o morto e incinerado os seus obxetos máis prezados. Afortunadamente, a pintura de Van Gogh é protexida hoxe como patrimonio universal. Parece comprobado que a este apaixonado pintor lle presudicou o feito, no seu tempo, de estar sometido ao que se cree que era unha grave afección neuropsiquiátrica, unha liña con episodios de humor variables. Estes trastornos deberon pesar, e moito, na mirada do espectador, máis atento á personalidade do pintor que a súa pintura. Resulta incontestable que as circunstancias nas que se desenvolve unha creación son claves para ter a aprobación ou a recusación social. As mulleres artistas neste sentido sempre o tiveron moito máis difícil, porque a calquera aspecto negativo que podían padecer os homes se sumaba nelas a condición de ser muller. A biografía de Camille Claudel é das que máis arrepía. Discípula do escultor Augusto Rodin, naceu entre eles unha paixón que perturbará a vida do París máis conservador de finais do século XIX e que deixará consecuencias irreversibles no membro socialmente máis débil, a muller. O vello Rodin manterá un idilio coa moza velando con receo e temor a súa habilidade técnica coa escultura. Esta creadora saturnina tería podido destacar por si mesma, coñecía moi ben o oficio, pero entón resultaba inconcebible que a discípula chegase a superar o seu mestre. A relación non tivo peor final para a pobre Camille, sentenciada a estar internada nun sanatorio psiquiátrico durante 30 anos. Rodin, mentras tanto, conservará sen problemas de conciencia unha áurea de dignidade que, por outra parte, en plena transición secular, se lle supoñía a calquera artista recoñecido, sempre que este, claro está, fose home. Como a escultura francesa, outras moitas tiveron que loitar duro por facerse un oco no difícil mundo da arte. A historia oficial, a que recolle a memoria artística ao longo de séculos de creación, deixou entre liñas, cando non omitiu expresamente, o magnífico labor das mulleres na arte. Non é que estas non existisen, é que simplemente eran invisibles. Mellor dito, obrigábanas a ser invisibles. Por iso, é unha batalla gañada contra a desigualdade cada firme paso dado por autoras como María Blanchard, vapuleada por algúns dos seus colegas, Berenice Abbott, asistente de Man Ray, a quen este, por competencia, quixo frear como fotógrafa, ou Tamara de Lempicka, malintencionadamente tachada de desvergonzada e extravagante polo seu liberalismo. E que decir de Maruja Mayo, muller avanzada para o seu tempo, entusiasta da modernidade vanguardista, que reivindicaba o dereito a ser respetada dentro do escollido ambiente da intelectualidade madrileña, que gozaban, entre outros, Buñuel, Lorca ou Dalí. As súas primeiras aparicións en pública chamaron a atención da prensa. Nunha revista da época, un coñecido xornalista dedicalle unhas palabras que evidencian a clara o contexto social que reinaba entón. Maruja Mayo, dicía, é o último descubrimento de importancia na área da nosa arte nova. É pintor, máis ben que pintora, porque en definitiva a arte é un exercicio especificamente viril.
Eran os anos 20 cando Quiroga Plá, que así se chamaba o Interfecto, recoñecía de mala gana a súa valía como creadora emerxente, pero negaba, en cambio, a condición de muller. A gran pintora galega librou durante toda a súa vida duras pelexas por ser ela mesma. Non foi a única. Antes e despois, o binomio arte e muller provocou actuacións heroicas intentando romper con patróns feitos por e para os homes. Como se ve cando a imaginación dicta as súas propias leis, a innovación, a primicia, tarda en callar. E a medida que se exploran novos ámbitos, aumenta sempre o abismo entre os creadores saturninos e o seu público. E isto acontece tanto nas artes plásticas como na música, a arquitectura ou a literatura. Nos comezos do século XX son soados os paradigmas desta falta de sintonía. Richard Strauss, Arnold Schoenberg, Stravinsky, Nijinsky, todos, en máis dunha ocasión, foron recibidos con risas e asubíos, foron plantados polos espectadores no medio dun concerto ou na estrea dun ballet, ou mesmo foron denigrados e insultados. Arnold Schoenberg, canso das críticas negativas á súa música atonal e dodecafónica, chegou a afirmar que a arte, se é arte, non é arte para todos, e se é arte para todos, non é arte. Definitivamente, os fillos de Saturno revolvíanse contra o seu público, o mesmo o que consagraban as súas obras. Schoenberg era amigo de Kandinsky, a daí da abstracción. O pintor intelectual ruso creía que a arte sempre tiña que andar á procura de abrir portas, xamais pechalas. Estaba convencido de que había que afastar barreiras. Posteriormente, o intelectual francés Georges Steiner recolleu esta mesma idea apuntando que os epílogos, ás veces, moi ben poden ser os prólogos de novos comenzos. Parecía claro que os canos do pasado, que estiveran vixentes durante 4 séculos, xa non servían para aqueles inicios do século XX. Agora, cando acontecen feitos trascendentais como o descubrimento das partículas radiactivas, os primeiros traballos de Einstein ou os ensaios sobre a sexualidade de Freud, os artistas creeron que de idéntica forma que o alumbrado público iluminaba as rúas das cidades, a estética da arte debía ter en conta esta emprendedora visión. Os manifestos futuristas arrimáronse a nova iniciativa e eloxaron, todo hai que decilo que con máis paixón que cerebro, a velocidade. Eloxaron a velocidade ata o punto de aseverar que os coches eran máis fermosos que a victoria de Samotracia. A aparición da fotografía axudou, ademais, aos creadores, en especial aos pintores, a liberalos da preocupación pola semellanza que se propugnara ata entón. De algún modo, estábase a modificar a percepción do mundo. A ruptura, polo tanto, traía unha nova orde, na que era posible descompoñer a realidade en milanacos, como fixeron Picasso, Braque ou Juan Gris, expresar a través de cores a forza da natureza, como por exemplo Blaming, soñar sobre unha tea con formas imaginadas, Tanguy, ou arrastrar sobre un lenzo todas as emocións pintándoas só con liñas e cores, como no caso, por exemplo, de Mondrian. As innovacións víanse entón tan necesarias na vida como na arte. A idea de beleza, que dende Leonardo e mesmo antes se mantivera reservada ao para entendernos tradicional bo gusto, entra en crise. A mesma palabra, beleza, desvalorízase, porque a partir de agora, desde esas primeiras vanguardas do 20, non será posible falar dunha soa beleza. Serán moitos e diversos os ideais estéticos. O artista xa non será para o público o home de prerrogativas divinas doutros tempos. Emancipado desta carga e confundido entre a sociedade como un cidadán máis, será máis libre e tamén
máis comprometido coa arte e coa vida. Aos fillos de Saturno vaise lles atribuir unha reputación que a eles lles agrada, a de inquedos e insumisos. Iso é porque en realidade o eran, xa que na súa intención estaba a querer cambiar o mundo cunha única arma, a arte. Marcel Duchamp é protagonista fundamental e irreverente neste convulso proceso. Pinta bigotes a Gioconda e intenta colocar un urinario nunha exposición chamando a reformularse a apariencia tradicional e o cambio de soporte. Para él, calquera obxecto elixido por un artista podía ser susceptible de ser arte. Era suficiente con sacalo á luz pública. Introduce así un novo argumento para a discusión, o carácter sagrado da obra, un argumento que durante séculos foi fundamento indiscutible. A obra, ata o de agora, sempre fora sagrada, única, orixinal. Os alicerces da arte, tal e como se forxaran, comenzaban, pois, a cambalearse. Cando presentou o seu minguitorio, titulado A Fonte, a unha colectiva en Nova York, nin que decir ten que foi rexeitado e duramente criticado. Hoxe, a súa interpretación do obxecto atopado na historia da contemporaneidade valórase como un revulsivo contra o academicismo e unha rebelión contra o mundo. Co seu xesto, animou ao debate e a cuestionar aspectos que ata aquel momento semellaban inalterables. O que veu despois, en cambio, é moi diferente. A partir del, moitos acollerono como referencia para crear o seu propio estilo, como fixeron, por exemplo, os artistas do pop art. Pero outros moitos intentaron epatar as súas actuacións quedando en simples imitadores que coas súas saídas de ton agrandaron aínda máis a desafección co espectador. Aquel urinario despexaría o camiño a construcións de producións dificilmente aceptables artísticamente falando, máis próximas a ocorrencias enseñosas exaltadas a categoría que o que propiamente coñecemos como arte. O filósofo José Antonio Marina pon un expresivo exemplo destes novos, entre comillas, copistas, cando escribe que o primeiro home que comparou as meixelas dunha rapaza cunha rosa era certamente un poeta. O segundo, ao repetilo, era un auténtico idiota. E isto, sin dúbida, tamén se lle podería supoñer a produción artística. É innegable que unha obra de arte se crea coa finalidade de que chegue a un determinado público para estimular un duelo no que trunce o afecto ou o rexentimento. Foi o creador, sexa artista, músico, cineasta, escritor, da igual, o que decidiu retar ao espectador a que se integre na complicidade da súa proposta. Ás veces, ao público, chámaselle a interactuar, pero queda confuso polo que está a ver. Normalmente a reacción de sorpresa tórnase silencio e respeto. Iso aconteceu cando Yves Klein enlarafuzou a mulleres núas de pintura azul utilizándoas de pincéis vivos, mentres unha pequena orquesta tocaba unha peza musical. Con esta intervención quería transvasar o marco tradicional do cadro, que a pintura rompera os límites habituais. Nesta coreografía, as modelos formaban parte da obra, de igual modo que nas performances onde o espectador se converte en parte esencial das mesmas. Necesítase unha complicidade para que a peza, case sempre combinación de plástica, música, danza, teatro, se active. Por certo, saben o que podería considerarse como unha das primeiras performances e que non se fixo no século XX, senón na Austria do século XVIII, e que o seu protagonista foi un músico? Imagínense a escena. Nun pazo ao sur de Viena, Haydn estrena unha sinfonía a que expresamente pon o título de O Adeus. Cando o cuarto movimento desta peza
parece estar a chegar ao final, acontece o imprevisto. Os músicos van deixando de tocar e de un en un levántanse lentamente e abandonan os seus postos no escenario, ata quedar sós o compositor e o primeiro violinista. É certo que a interacción do auditorio é fundamental, en xeral, en calquera presuposto artística. Coñecida é a historia dunha obra teatral de H.G. Wells que, prohibida polo goberno, logrou representarse nunha sala alternativa sen que os actores puidesen subir ao escenario por imperativo legal e baixo ameaza de rematar os seus osos na cárcel. Sentáronse entre o público, ante un escenario desocupado, lendo e gesticulando igual o guión. O éxito estaba asegurado porque o espectador rematou como un personaxe máis desta espontánea performance teatral. Estes son os exercicios máis ou menos imaginativos da arte, na pintura, a música ou o teatro, e tiveron un protagonismo rompedor, despexaron novas rutas a explorar e foron válidos para o momento en que se levaron a cabo. Pero, nos últimos tempos, atópanse infinidades de tipos de artistas pouco dignos de ser chamados xa fillos de Saturno. Autores que para activar unha resposta recorren á provocación pola provocación. Teóricos da arte como Baudrillard, Arthur Danto, Jean Clair, Donald Cuspit ou Mar Jiménez aludirán algunha das súas reflexións ás obras destes personaxes que necesitan que se falen deles, aínda que sexa mal. Eu creo que se moven ao compás da intuición, pero da intuición polo diñeiro. O seu é unha cuestión de mercado, que nada ten que ver coa creatividade inteligente, coa innovación ou a originalidade. Dende logo están a moita distancia dos auténticos fillos de Saturno. Ímolos chamar fillos de Mercurio, por exemplo. Inevitable falar neste contexto de Damien Hirst. Erguido por obra e graza dos controvertidos premios Turner, a gurú da arte contemporánea. Os seus tiburóns e as súas vacas en formol achegáronlle fama e moito diñeiro. Opínase que Hirst é a mellor creación de mercadotecnia de Saatchi, importante compulsivo coleccionista de construccións do chamado grupo de novos artistas británicos, os enfants terribles da arte emerxente dos anos 90 do século pasado. Por estas datas, Saatchi adquiriu este tiburón de Hirst por 63.000 euros e máis tarde revendeuno por 8,5 millóns. O preocupante de toda esta montaxe, baseada únicamente na especulación e na falta de rigor, non é que Damien Hirst se crea o que fai, nin faga nin diga as parvadas que fai ou di. O alarmante é que no mundo da arte hai xestores, galeristas, directores de museos, críticos de arte, que lle bailan as súas grazas e gaban estas, como diría Ian Graham, chorradas. Vou engadir outro nome máis. Pertence ao chamado movimento transxénico, dentro da corrente que se coñece como bioarte. Trátase do brasileiro Eduardo Cacha. Entre os seus experimentos está un proceso de manipulación xenética dun coello ao que se lle inxectou unha especie de moléculas de medusa capaces de transmitir unha suave luz verdosa nun ambiente de escuridade. Quíxose resaltar como a creación do primeiro coello fluorescente da historia. Cach, eu tuve a oportunidade de entrevistalo cando veu a Santiago fai un ano e pico, que expuxo nunha galería en Santiago, non é ningún indocumentado. É un home dunha consistente formación artística e científica, que sabe perfectamente o que fai. O que teníamos que preguntarmonos os demais é que se o que fai, ao utilizar técnicas de manipulación xenética en nome da arte, debe de ser admisible. A miña opinión é que non. Pero deixo así, aí como reflexión de ata onde poden chegar a ser lícitas ou non
este tipo de propostas ou ata onde é lícita a novedade pola novidade. Vostedes mesmos xulguen. Certamente estes e outros moitos nomes, como Santiago Sierra, Chris Ofili ou os irmáns Chapman, que abondan no mercado da arte actual, non terían a posición que teñen se non existise unha inclinación bastante extendida no marco do contemporáneo que fustiga sen piedade con duros xuicios a prácticas que considera tradicionais, como a pintura, o debuxo, a escultura, e non obstante é permisiva con todo tipo de actuacións, mesmo aquelas nas que reina a banalidade máis absoluta. Asistimos a esta permisividade porque pouco se atreven a meter man neste círculo tautolóxico, repetitivo e canso. O espectador en xeral, asumindo a súa perplexidade, evita a censura en alto. E os propios críticos de arte, en teoría axentes fundamentais da denuncia, en non poucas circunstancias renuncian a ela para non ser tachados de reaccionarios ou ignorantes. Antes de deixar de ser, entre comillas, modernos, poden chegar a aceptar sen reparos que o emperador nu vai elegantemente vestido. Ante este panorama é evidente que aumenta o desenamoramento entre os artistas e o público. Con todo, non quero dar a imaxe de que no ámbito da arte todos son, por dicilo coloquialmente, malos rollos. Afortunadamente, existe un lado positivo, moito máis creativo, diverso, rico e afastado da anécdota trivial ou insignificante, que se plasman composicións maravillosas coas que se logra a empatía. A arte realizada por artistas galegos do século XX ofrece neste sentido un oportuno abano de posibilidades. Dende as súas atalayas, estes señais saturninos cincelan a renovación con postulados nos que afondan nun contido puramente autóctono, como Maside, Colmeiro, Seoane, Laxeiro, Souto, chaman ao compromiso, como no caso de Castelao, ou xogan coa imaginación, como no caso de Francisco Miguel, Maruja Mayo, Lugrís ou os irmáns Granell. Hoxe hai moitas razóns para gozar da arte contemporánea, das súas múltiples formas e das súas moitas representacións. Iso sí, non existe unha única regra para medir a calidade nin a beleza, como non hai dimensión para o sublime ou o misterio que entrañan moitas das creacións actuais. Sería imposible mencionar todas as que nos mostran os seus encantos, conquistándonos dende as súas distintas apariencias da pintura, da escultura, da fotografía, dun sinxelo dibuxo, das intervencións no espacio ou das novas tecnoloxías. Algunhas son hasta máis reais que a propia realidade, ou mesmo chegan a ser máis sublimes que esa mesma realidade. Pero todas, absolutamente todas, teñen algo que dicirnos. Como moito tiñan que dicirnos Isaac Díaz Pardo e Leopoldo Novoa, os dous recentemente falecidos. Non podo deixar de aludir á inmensa herdanza intelectual e artística que legaron. Forman parte dunha xeración irrepetible que lograron co seu compromiso coa arte e coa vida transmitir leccións de xenerosidade e singularidade. Sen dúbida, Isaac e Leopoldo, como auténticos humanistas do século XX, fixeron honra a Saturno. Como xa dixen, a beleza nunca foi algo absoluto e inmutable, senón que foi adoptando distintos rostros, diferentes roles, segundo a época e segundo o país. A creación que se está a realizar hoxe en día é como un gran carrusel no que é posible atopar moitas belezas que nos conmovan ou nos impresionen. Hai, citando a John Berger, moitos modos de ver. Só necesitamos ser asertivos, poñendo todos os medios para chegar ao diálogo. Un diálogo que parte primeiro do noso grau de sensibilidade e segundo, do noso coñecemento. Porque unha obra de arte podemos vela ou podemos mirala. No primeiro argumento, coa nosa intuición, o noso olfato particular,
sería suficiente. Umberto Eco escribe, tomando a referencia de Rousseau, que ante unha obra boa intuímos un non sei que a diferenza. E iso é certo, pero con ese presentimento non chega. Quedaríamos na epiderme, na parte máis superficial da obra. A nosa sensibilidade, por moi refinada e exquisita que sexa, podería chegar a perderse o interior, a alma que ten toda a obra. Para que o afecto, a simpatía, ese desexado encontro se produza, é necesario non só ver, senón tamén mirar. E para mirar é ineludible educar a nosa sensibilidade, ilustrala con exposicións, indo a museos, centros de arte, galerías, e sobre todo darlle unha información axeitada. Non estou a falar do manual de instruccións que nos exixen moitas pezas conceptuais. Non. Refírome a unha documentación asequible que nos revelará aspectos que de outra forma pasarían desapercibidos. Descubriremos, así, que é posible atopar unha mirada distinta que nos cautive. Estas bolsas de lixo de Rómulo Celdrán, debuxada unha sobre papel e esculpida outra en pedra, coas que o artista canario intenta engatusar o espectador, sérvenos para acompañar un pequeno diálogo sobre a beleza entre dous filósofos co que remata a miña intervención. Pregúntalle un: coñeces algunha cousa fermosa? Moitas, contestalle o outro, algunhas mesmo moi diferentes entre sí, porque todas poden ser boas e fermosas respecto a outras, e todas poden ser boas e fermosas en relación con aquilo ao cal son igualmente útiles. Ou sexa, que esa caixa de lixo tamén é fermosa, sen dúbida, da mesma forma que un escudo de ouro pode chegar a ser feo. Vale, entón, segundo ti, todas as cousas son fermosas e todas as cousas son feas. Certamente, dixo Sócrates, e boas e malas á vez. Este diálogo, apropiado libremente, foi escrito por Xenofonte e está datado entre os séculos V e IV antes de Cristo. O sea que, como poden comprobar, hai cousas que non cambian nunca. Moitas gracias.